traemos o drama dos desafiuzamentos, o drama de que as persoas, as familias, fiquen sen casa, sen deito á Cámara Parlamentar de Galicia. E traémolo xusto nun momento no que as cifras, como ten recoñecido o propio Parlamento de Galicia, non son malas, senón que van incrementándose no seu traballo negativo. Falo directamente da resposta por escrito que me ten contestado a Xunta de Galicia xustamente neste mes de setembro. A Xunta de Galicia, por escrito, recoñece que en termos comparativos co ano 2012 en relación co 2013 houve un incremento do 11% respecto do despoxo das vivendas no noso país. E tamén é certo que sinala a propia Xunta de Galicia nesta resposta por escrito que hai un leve crecemento tamén no que atinxe as propias dacións en pago, exactamente nun incremento do 1,3%. De tal xeito que a propia Xunta de Galicia vese na obriga de recoñecer que os datos son malos no noso país, por tanto que as medidas que está a provocar ou que está intentando defender de maneira propagandística a Xunta de Galicia non sirven absolutamente para nada. E non sirven para nada, como nos contestan nesta mesma pregunta, pois sinalando que o que están a facer por parte da Xunta de Galicia é, literalmente, podemos citar as distintas axudas, entre elas as axudas de emerxencia social, a risga ou ben o apoio na procura de emprego a través de cursos formativos. Primeira cuestión, non fai falla que repase aquí, pois que no que atixe as medidas de emerxencia social, o 46% das mesmas quedaron sin executar. Non fai falla aquí tamén que diga que a última modificación de agosto da risga ten trampa, e ten trampa porque efectivamente esa novo paso de habilitar ou desa busca activa nun emprego vai a producir a perda da risga en tempo posterior por parte de esas persoas. E tamén, finalmente, presume a Xunta de Galicia do programa Reconduce, que calquera que poda acceder á página web da Consellería de Benestar poderá ver como aínda no día de hoxe consta, así literalmente, que hai un proxecto de orde, é dicir, que non teñen norma que habilite este proxecto, como temos anunciado, e, en segundo lugar, que o único que temos é unha oficina multidisciplinar, que lle temos preguntado á Xunta de Galicia canto costa esa oficina multidisciplinar, e tamén o que nos teñen contestado respecto a este programa Reconduce é que houve 199 expedientes, o que nos din literalmente, das cales din 90 acadaron expediente concreto, non nos din nada máis se serviu para paralizar desafiuzamentos ou non, e o que non nos din é efectivamente se estes expedientes serviron para paralizar despoxos ou non. Seguramente non, porque mesmo nestes días veíamos, vivimos no noso país en Eirins, efectivamente, un novo desafiuzamento por parte das forzas represivas do noso país, ou mesmo nestes días veíamos na Coruña como se está a denunciar nun caso no que se está despoxando a unha familia e se lle priva o acceso a unha vivenda no caso do IUS. Ben, que está a pasar? Pois o que está a pasar é que o Partido Popular, como todo o mundo sabe xa, é un goberno rebelde, tanto na Xunta de Galicia como no goberno central. É un goberno rebelde. Como saben tamén, digo que é rebelde porque négase a cumplir as normativas de carácter internacional as que estamos obrigados, que son bastantes reiteradas. De maneira particular, como saben vostedes, se está a vulnerar por parte do Partido Popular do Goberno Central a Directiva 93/2013, pero non solamente iso. Como están a indicar o Observatorio da ONU, efectivamente, en España estamos vivindo unha auténtica crise habitacional. E mesmo este observatorio dá unha serie de pautas ao Estado español para que cumpla e evite o drama que está sufrindo a xente no noso país. Efectivamente, xa tiñamos denunciado cando a Plataforma Antidesafiuzamentos levou ao Congreso dos Deputados pois nada máis e nada menos que máis de 1,5 millóns de sinaturas defendendo a mudanza da legislación hipotecaria e da legislación de enxuiciamento civil, pois vimos
vimos como eran un goberno rebelde e que se negaban a atender non só as demandas con sentido común dos cidadáns e das cidadás deste Estado, senón que se negan, insisto, a cumplir a normativa internacional. Tivo que dictarse unha primeira sentenza por parte do Tribunal Europeo pois en data 14 de marzo do 2013 que xa trouxemos aquí unha sentenza que obrigou o Estado español a mudar a súa legislación. Pero xa lle dixemos, cando trouxemos este debate aquí, que a aplicación que facía o goberno do Partido Popular era unha aplicación claramente cicatera. Cicatera por qué? Pois porque non cumplía cos parámetros esbozados na propia Directiva 93/2013 e nos cumprimentos dos da normativa internacional. Ben, entre outros, non cumplía nin siquiera, se limitou, non, a incorporar no artigo 695 como unha das causas de oposición á execución hipotecaria, pois exactamente, leo literalmente, pois efectivamente que o título contenga cláusulas abusivas, nada máis e nada menos, pero claro, dicíamos que esa mesma normativa seguía a vulnerar os dereitos fundamentais e a normativa internacional, e así foi que en data 7 de xullo deste ano 2014 tivo que volver a dictarse unha sentenza por parte do Tribunal Europeo na que recoñece novamente e que tira as orellas ao Estado español dicindo que a legislación, a lei 1/2013, esa lei cicatera despois nada máis nada menos que da recolleita de 1,5 millóns de sinaturas, pois é ilegal. É ilegal por qué? Pois porque por parte do Estado, nese artigo 695.4, nunha democracia, pois impide algo tan fundamental como é o feito de que os cidadáns, as cidadás que se vexan perxudicados por esa toma de decisións, efectivamente, podan interpoñer recurso da apelación, e o certo verdade que a redacción dese precepto limita a posibilidade de recurso, e máis, literalmente, fora destes casos, os actos que decidan a oposición a que se refire este artigo non serán susceptibles de recurso algún. Isto efectivamente foi examinado por esta sentenza de 16 de xullo de 2014 do Tribunal de Justiza, e esta sentencia acaba dictaminando que esta normativa do Estado español vulnera particularmente o artigo 7 da Directiva 93/2013. Por tanto, vostedes son auténticamente rebeldes. Son rebeldes, néganse a defender as persoas que están sufrindo as consecuencias dunha crise que non é tal, senón que é unha auténtica estafa. Néganse, ademais, son rebeldes frente a súa propia normativa, porque vexan vostedes como esta propia lei, a lei 1/2013 de 14 de maio, di que tan só a suspensión para de duración de 2 anos, pero de que se promulga a lei, estamos xa a piques de que esta suspensión remate, pero non solamente eso, que esa norma non incorpora a dación en pago con carácter retroactivo, e suma e sigue. Pero que máis? Esta norma, que é gravísimo, como ya temos dito nas comparecencias anteriores, ten unha trampa fundamental, e é que restrinxe os xuros que se devengan por o impago das cantidades adeveradas, pois nada máis nada menos que a 3 veces o interés legal do diñeiro, nada máis e nada menos. A cuestión está que hai unha nova sentenza que dictou Europa, que di alto claro que vostedes violentan a legislación internacional, que teñen que adecuar a súa norma. Por tanto, que lle pedimos nos? Que adecúen esa legislación nacional ás normas internacionais, e ademais tamén lle pedimos, como está a reclamar hoxe mesmo a plataforma antidesafinamentos no conxunto do Estado, que se declaren nulos todas esas execucións que se teñen producido nestes días e que, como a propia Xunta de Galicia nos recoñece, efectivamente siguen increscendo. É dicir, que o goberno da Xunta de Galicia é absolutamente un vasalo da banca e está a defender efectivamente os seus intereses. Estamos en situación de emerxencia habitacional e vostedes, insisto, non fan nada. Exactamente, como nos indica o propio Banco de España, no pasado ano é certo que tan só, nada máis nada menos, houbo 147 lanzamentos con intervención por policía, nada máis e nada menos, pero, como dicía antes, houbo un incremento do 11%. Os datos do Consello Xeral do Poder Xudicial
do último trimestre aínda non están publicados, vanse publicar agora, pero sí que quero lembrar que xa levamos tan só no primeiro trimestre en Galicia 443 despoxos e a Xunta de Galicia, o Partido Popular de Galicia, mira cara a outro lado o fan, como fai o señor Juárez, de ter a xente ou mesmo aplicar pois cargas policiais, que é o que saben facer perfectamente. Remato como empecé denunciando o modelo que están a construir e señalando que realmente están convertendo en auténticas víctimas as persoas de ben que foron estafadas por esa barbarie do modelo especulativo que tiñan configurado dende o ano 98 e que ten o marchamo do Partido Popular. E lembro tamén que prácticamente todas as legislacións, a legislación francesa, a legislación alemana, a lei de insolvencia griega, a lei de Argentina, casi todas as legislacións internacionales, sin lugar a dúbidas, incorporan todo tipo de moratorias para impedir a barbarie que vostedes están a permitir no conxunto do noso país. Por esas razóns, sin lugar a dúbidas, instamos e pedimos o voto favorable a esta iniciativa. Gracias.